creíamos que era necesario poder ofrecer aos grupos de música do noso concello pues, un espazo onde poderan desenvolver pues, a súa actividade, non? Pero sí, sabíamos de que en moitos casos pues, teñan verdadeiras dificultades onde poder atopar un sitio para ensaiar, non? Me parece unha boa iniciativa porque así habría hai máis salas de ensayo para os grupos que non dispoñen de garaxe ou sitio de ensayar e podrían sair grupos boas de Pontevedra. E poder ofrecer aos 31 grupos que temos na nosa cidade pois un espazo para eles, non? Tanto para ensayo como para grabación. Nos teñamos algún problema co sonido no garaxe da miña casa, que é onde ensaiamos ata agora. Pero, sobre todo, o máis problemático era gravar unha maqueta ou algo, que aquí poderase facer, supoño que máis fácilmente, vamos. Que deste proxecto está ben claro, non? Axudar a que teña un espazo, creemos que ademais moi boas condicións, agora é pequeno, bueno, ten dúas salas de ensayo e unha de grabación, e logo a partir dai seguiremos vendo as necesidades que teñan eles e se é necesario, pois ampliar, non?